Última baixas? Pois a de Robert e a de Uña, confirmadas polo tema das expulsións e acumulación de tarxetas, e estamos pendientes de Carme. Vamos a ver. Pero iso optimista crees que pode chegar? Sí, bueno, está con boas sensacións, o adestramento de mañán ao final pois o suprimimos polo tema de que hai aquí pois o duatlón, e ademais o campo está por día de hoxe pois impracticable, e en principio pois con ese día polo medio de descanso hai de vivir ben, iso que di o doutor. Bueno, de todas formas o domingo antes do partido valoraremos, pero en principio contamos con él. En caso de que non pudera xogar, que barallas un pouco? Tirar de Queirúa ou...? Sí, hai varias opcións, levamos tempo traballando distintas variantes, chegado o momento, pois tomaremos a mellor decisión posible. Pero, bueno, que está caendo, non sei se pode preocupar ou como pode hacer o césped. Sí, agora ao terminar o adestramento, quería ir a mirar como está. A verdade é que o campo de adestramento está moi mal, está inundado totalmente, ou se non pudemos facer nada fora, máis que nada porque non houbera ningún problema muscular. Imagino que o de dentro, bueno, drenará mellor, e a ver si estes 2 días pois varía un pouco o tempo e lle dá tempo a secar, pero bueno, agora irei a mirar. E, bueno, pensando xa no rival, que son Mozas esperas? Bueno, pois un Somozas que xa polo propio nome, pois xa todos podemos pensar o tipo de equipo que é, un recén descendido, un equipo con potencial enorme, cun objetivo claro que é volver a xogar o playoff, e incluso dito polo seu propio adestrador que o seu objetivo do clube é volver a segunda B. Un Somozas que se reforzou ben neste mercado de inverno, co fichaxe de Quique Cubas, que viña de segunda B, de Gonzalo, bueno, xogadores como Jacobo, como Monroy, como Pacheco, un equipo que ten un potencial enorme, e que, bueno, que vai a ser outro dos partidos pois de outra categoría que se vai a ver en Salaza. Despois de guardar os consecutivos, o que xogar contra a venda arriba e quizás máis beneficioso que contra un rival. Bueno, eso dicía Santi ao largo da semana, non? Que os partidos cada fin de semana son totalmente distintos. En función do rival que tes diante, pois a nivel anímico, o equipo e os xogadores o afrontan de distinta maneira. Está claro que nós o que queremos é volver outra vez a senda da vitoria. O partido do fin de semana pasado, que as súas incidencias extrafutbolísticas pois xa quedou atrás, e o que queremos é, xa che digo, volver outra vez a sumar de 3, e temos a oportunidade de facelo na casa contra un moi bo equipo que nos vai a facer sacar a nosa mellor versión, e que creo que vai a ser moi positivo para nós se somos quen de sacar os 3 puntos. Falabas dese partido da semana pasada, e, bueno, non sei se un pouco sorprendido por poder contar con Primo, porque tienes un poquinho descartado, al final... Sí, creo que dentro do malo, de todo o que se viveu o fin de semana pasado alá en Areas, pois dentro do malo a mellor noticia que tuvemos, non? Porque ao final as decisións que se tomaron o fin de semana pasado a nivel arbitral, todo o descontrol que houve no partido, creo que o inconveniente máis grande era de cara a este partido e o seguinte, non? Con esas sancións. Entonces, ao final, dentro do que cabe, pois poder contar con un xogador moi importante para nós, como é Primo, pois para nós é fundamental. Pero, de feito, non sei se te sentirás un pouco solitario no banquillo, porque este paso non ten ninguén. Sí, pois vamos a estar eu e o Fixio, Alberto, sí. Bueno, estará Pablo tamén, que ten ficha, e máis que nada para estar en contacto con xente que este arriba. Bueno, o equipo anímicamente, o vestuario, como encontras? Está ben. Certo que o fin de semana pasado pois acabamos fastidiados, porque, bueno, máis que nada por impotencia, non? Porque o equipo, dentro do tipo de partido que se deu, o campo no que fomos a xogar, que non estaba nas mellores condicións, o tipo de partido que plantexou o equipo rival, e demais, pois estaba dolido, non? A
palabra é esa, non? Estaba dolido porque sentías impotencia de habelo deixado todo no campo por sumar e ao final, pois, por aspectos que non dependen de ti, pois non eres quen de facelo. O traballo ao largo da semana foi igual que en semanas anteriores, seguimos traballando igual, somos os mesmos xogadores, o mesmo corpo técnico, e vamos a seguir traballando da mesma maneira para volver outra vez canto antes a senda da vitoria.